Que tal, señoras, señores, un saúdo e moi boas tardes a todos desde o Estadio Municipal de Pasarón. Xornada 15 na segunda división B. O Pontevedra, cuarto clasificado, recibe o Somozas, penúltimo. O Pontevedra busca mantelo pleno de victorias na casa, leva 7 de 7. E o Somozas necesita puntos para aliviar a súa situación clasificatoria. E penúltimo, puntos que nestas jornadas lle están a chegar o conxunto de Estili, sobre todo cando actúa como visitante. Dos 11 que leva, 7 a cada unos fora. De feito, os únicos 2 triunfos que acredita esta temporada a cada unos xogando lonxe do Manuel Candocia. Imos rapidamente coas aliñacións que presentan Luisito e Estili. Hai novidades importantes nos dous conxuntos. Arrancamos coa do Pontevedra, que forma con Edu Sousa en portería. Número 2 para Miguel. Co 3 estará Bonilla, que volve o equipo logo de cumprir sanción. Número 4 para Bruno. Número 5, Capi, que volve o equipo en detrimento do mancado Portela. Con 6 estará Kevin Presa. Con número 7, David Añón, un ex de Somozas. Con número 8, Jacobo Trigo. Número 9 para Mario Barco. Con 10 estará Abel. E número 11, Jacobo. Entra Abel tamén na formación do Pontevedra. Queda no banco Mouriño. Suplentes de Luisito, ademais de Mouriño, son Adrián, Santi Canedo, Gonzalo, Mateo, Miki e Alex Fernández. Formación dos Somozas. Sae Estili esta tarde en Pasarón con Mandaluniz, Baixo Baos. Número 2 para Cristian. Número 3, Adrián, que vai disputar o segundo partido como titular esta temporada. Número 4 para Pablo, un ex do Pontevedra. Número 5, Antonio. Número 6, Baleato. Número 7 para Fran Núñez. Co 8 estará Pancho. Primeiro partido como titular para Pancho esta campaña. Con número 9, Arcaiz. Con número 10, Iván Pérez. E con número 11, Antas. Suplentes do conxunto de Estili: Franno, Lecertúa, Pedrosa, Artabe, Íñigo, Amaro e Toni. Chama sobre todo na formación de Estili a atención de que se callan, chama a atención sobre todo que se callan os dous medios centros habituais, Franno e Rami. Aí van xogar no día de hoxe Baleato e Pancho. Acceden ao terreno de xogo Pontevedra e Somozas. Xosé Ramón, moi boas. Hola, boas tardes. Buscamos claves. Por onde poden estar? Bueno, as rotacións que ten os Somozas penso que veñen dadas non máis ben polos resultados. Sin embargo, as do Pontevedra penso que ven dado porque, bueno, por rotación en canto a cansancio, non? As claves, non esperamos sorpresas do Pontevedra. Sí que hai un cambio, pero penso que o xogo vai ser máis ou menos o mesmo, é dicir, fuerte defensivamente, aproveitando arriba as ocasións que teña de gol. Os Somozas, bueno, pois os Somozas vai ter que ter moito cuidado con este Pontevedra cando ataque, porque se ataca mal o vai a pasar moi mal. Se ten erros en ataque, o Pontevedra os vai a aproveitar. Por lo tanto, vamos a ver que nos depara os Somozas, porque aí está un poquinho a clave, creo que, do partido. O colexiado vai ser Álvaro Alonso Prendes, estará auxiliado nas bandas por Bárcena Rodríguez e Gago Aldreao. Son do colexio asturiano. Aí vemos a Pancho, o xogador do que lles falábamos. Unha das principais novidades hoxe sobre o céspede de Pasarón. E atención a outra das imaxes que nos deixan estes prolegómenos. Na previa, hai aproximadamente 20 minutos falábamos coa presidenta do Pontevedra, con Lupe Muriño, que nos, bueno, eu creo que nos redundaba un pouco unha idea esa de que este Pontevedra necesita a intensidade e que necesita, bueno, ir a por todas en cada minuto e en cada partido. Pois ben, por si a idea esa de que hoxe ven os Somozas e penúltimo e igual nos relaxamos, por si acaso cundiu en algún xogador ou en algún punto do clube, agora mesmo, hai ata aproximadamente 30 segundos estaba no céspede falando con Luisito. Sí, non queren que haya relaxación. É dicir, o Pontevedra se pode permitir o lujo de perder a semana pasada ante a Cultural, porque, bueno, sabe que é un partido dificilísimo, porque a Cultural xoga en outra liga. A Cultural é o claro candidato a quedar primeiros. De momento é un equipo intratable. Sin embargo, hoxe para o Pontevedra é un partido importantísimo, porque quere estar arriba e non se pode permitir o luxo de perder un partido ante os Somozas. Arranca o partido en Pasarón. Está xogando por aí os Somozas, tratando de combinar por arriba. Ollo con ese balón. Se está recuperando Bruno, saindo para Pontevedra. Toca para Jacobo para Kevin Presa. Apertura de Kevin Presa. Primeiro balón en ataque para o conxunto de Luisito. Esférico que busca a caída banda de Jacobo. Xoga atrás para Bonilla. Aí está Bonilla. Vai sacar o centro Bonilla, non insiste por esa banda. Aí está o centro, acaba despexando, sacando esa bola Fran Núñez. E ollo a saída agora dos Somozas. Esa bola para Arcaiz, posición correcta de Arcaiz. Vai encarar Arcaiz, prefire asegurar, bola atrás. Esférico para Isi. Isi comeza a xogada con Cristian máis atrás, organizando Pablo. Aí está o ex do Pontevedra, 4 temporadas no Pontevedra.
con él precisamente chegou o ascenso de terceira a segunda B. Non contou a temporada pasada demasiado para Luisito e foi buscar oportunidades o conxunto das Somozas. Xogándose en vivo Miguel. Toca Miguel, bola de Miguel, esférico para Capi. Tocando e tocando Pontevedra nestes primeiros minutos. Baixando a recibir Abel. Abel para Bonilla. Buscan ese costado Pontevedra, cargando xogo nos primeiros minutos. Ese centro, acaba sacando Pablo. Tocou Isi. Vai chegar Arcaiz, saindo con Amaro. Bola para Fran Núñez. Toca Fran Núñez, esférico para Iván Pérez. Desplaza Iván Pérez, ollo con ese balón que está en posición correcta. O controla, opción clara para os Somozas, o disparo e gol. Gol dos Somozas. Marca os Somozas Arcaiz neste minuto e 40 segundos. O balón en profundidade de Arcaiz, que arranca en posición correcta. E ollo que hai sorpresa en Pasarón, minuto 2, toma vantaxe o Somozas, José Ramón. Pois sí, que fácil este do fútbol, non? É dicir, Iván Pérez co balón ten espacio, ten tempo para levantar cabeza, ve que Artai llega na espalda a defensa do Pontevedra e, bueno, se planta diante do porteiro e con toda a solvencia marca o primer gol. A verdade é que de momento sorpresa aquí en Pasarón. Sí, señor, aí estamos vendo a repetición, estaba en posición correcta, sí, Arcaiz arrancaba en posición correcta, o desplazamiento de Iván Pérez. Aí está Arcaiz con algún problema no control, pero acabouse refacendo e marcando. Efectivamente, un pase, a verdade que milimétrico. Toma vantaxe o Somozas, sorpresa en Pasarón neste minuto 2. Quedar hacia atrás. Descolgado Capi, habilitando a posición de Arcaiz. Marca o Somozas. A ver como reacciona Pontevedra agora, O partido pode se poñer bonito, verdad, Óscar? Atractivo. Sí, señor, aí está o cambio de Jacobo Trigo. Mal buscaba Miguel, será saque de portería para Manda Lunis. Gesto de preocupación de Luisito, que sí, ten agora mesmo un cabreo importante. Sí, efectivamente, ahora vemos como está indicándolle aos xogadores da defensa do Pontevedra o que teñen que facer. Non está nada contento de momento. Sí, un erro de concentración importante aí na liña defensiva do Pontevedra. Ese gol dos Somozas, quedouse Capi, o víamos descolgado na repetición, e deu validez a posición de Arcaiz. Xogando a Mario Barco, toca Mario Barco, Pablo Antas, veremos quen se fai con esa bola. Abel, bola para Jacobo con Miguel. Marcha Miguel, o cambio de perna, hai falta, sí, hai falta de Adrián, bola en falta para Pontevedra. Sí, pero Óscar, tratándose do Pontevedra, o partido vai durar os 90 minutos, O Pontevedra, os xogadores do Pontevedra non van a baixar os brazos, todo o contrario. É un mazo, desde o primeiro minuto hasta o último. A verdade é que é unha sorpresa para todos este marcador. Estaba vendo eu, leva 5 goles a favor, os Somozas como visitante, 4, prácticamente todos na segunda metade. Vamos, algo fora do habitual, que entren no partido, marquen. A ver agora como xestionan a vantaxe. O lanzamento de Bonilla, o balón pasado de Bonilla, Manda Lunis. Con seguridade de Manda Lunis facéndose con ese balón. Vai ser desde logo interesante. Falaban durante esta semana aquí en Pontevedra dunha preocupante, un preocupante estado de paz. Eu chamoume a atención esa frase, lina no diario de Pontevedra, preocupante estado de paz, que fala un pouco desa intensidade que necesita o Pontevedra, desa tensión permanente. E nada máis empezar, arranca o partido, un erro e gol dos Somozas. Pero eu creo que o Pontevedra nunca vai caer en esa relaxación, non? Que se pode dar. Todo o contrario, penso que o Pontevedra vai ser un equipo moi intenso en todo momento. De feito, o adestrador é unha das características que lle pide a este equipo. Xogando desde atrás os Somozas por mediación de Cristian. Esa bola busca Arcaiz, vai demasiado pasada, deixa que corra Bruno. Esférico sen problemas para Edu Sousa. Vemos como a defensa do Pontevedra está moi adiantada e os xogadores dos Somozas buscan o pase largo, a ver se en outra xogada lle collen as costas a esa defensa. Un Somozas que está con dúas liñas de 4, Amaro e Arcaiz por diante. 4-4-2 de Stili. Está cambiando, está buscando o adestrador dos Somozas, na vista de que non acaban de arrancar as cousas. Esférico para Kevin Presa. Ataca o Pontevedra. Pide entre líneas Jacobo. Esa bola busca David Sañón. Apertura para Miguel. O centro de Miguel. O balón de Miguel receitado. Será saque de banda para o Pontevedra. A pelota golpeou en Adrián. Saca Miguel. Problemas. Aí no control para David Sañón. Acaba perdendo a pelota. Trata de sair Pancho. Deixa Pancho. Sacude Antonio. Bola arriba imposible para Amaro. Vai recollerse en problemas Capi para Pontevedra. Deixa Capi para Kevin Presa. Achígase a recibir no centro Abel. Pasa bola por Bruno. Abre banda hacia a esquerda Bonilla.
Esférico de nuevo para Capi. Capi con Kevin Presa. Ahí meter arriba Kevin Presa, busca un cambio, bueno, un cambio que con mucha fortuna acaba llegando a Bonilla. Ollo con Bonilla y con Iván Pérez, a piques de recuperar los Somozas. Arriscó mucho en ese cambio Kevin Presa. Bruno, ollo a subida de Bruno. Bruno, esa bola para Mario Barco, busca jugada con Jacobo, recibe David Añón y había fuera de juego. Aí fora de xogo de David Añón, bola para os Somozas. Non sei se o gol que marca os Somozas e o hostelero da diante do marcador, non sei se é un poquinho máis conservador, pero sí que o equipo xa replegou bastante. Entonces, bueno, lle dá iniciativa ahora ao Pontevedra. E o Pontevedra encontra moitos atrancos, por qué? Porque, bueno, pois lle costa levar a iniciativa e lle costa desbordar e progresar co balón, non? Vai poñer ese balón en xogo Manda Lunis. O esférico de Manda Lunis, buscando salto Capi, corre Bruno. Toca Bruno, esa bola será para Somozas. Decía eu que Somozas estaba xogando con 4-4-2 con Arcaiz e Amaro arriba. Non é Amaro, é Fran Núñez. É costume de que xogue Amaro. O que está actuando é Fran Núñez e Amaro está no banco. Aí sacar de banda Cristian para Somozas. Esa bola de Cristian buscando arriba. Esférico para Iván Pérez, de nuevo Cristian. Está en la presión o Pontevedra. Veremos ese 2x2 ahí en banda. Acaba tocando Bonilla, o último é o xogador dos Somozas. Tocó en Iván Pérez, sacará o Pontevedra. Balón en xogo xa para o conxunto local. Moveu Abel. Abel para Capi. Capi con Kevin Presa. Ahí está Kevin Presa gañando terreo Pontevedra. Abre para Miguel. Tengo apoyo en la derecha de Jacobo Trigo. O centro pasado, muy pasado de Miguel. Corre Bonilla. Ahí llega Bonilla. Bonilla acaba sacando esa bola. Será de banda para Pontevedra. Saca rápido Bonilla. No hay tiempo que perder. Arriba o centro de Bonilla. Esa acaba sacando Baleato. Será de banda para o conxunto local. Vai mover o propio Bonilla. Ofrécese por detrás Abel. No se entendeu aí. Vaya saque de banda. Vaya xogada que acaban de facer aí Jacobo e Bonilla. Será saque de portería para Manda Lunis. 8 minutos 20 segundos. O Pontevedra meteu a Kevin Presa atrás. Está xogando con 3, con Bruno, Capi e Kevin Presa. E os laterais están prácticamente xa incorporados ao ataque. Efectivamente. De defensa de 3, ¿no? Efectivamente, cos laterales moi abertos. E, bueno, pensando máis no ataque. Por qué? Porque o Somozas se mete un pouquiño atrás no seu campo. Entonces lle dan ese espacio e lle dan esa posibilidade de que os laterales se podan sumar en ataque. Ahí está Miguel. Miguel con Jacobo. Saca o Pontevedra. Esférico para Jacobo Trigo. Toca Bruno. Bonilla. Bascula o Somozas. Aguanta xogada Bonilla. Buscando movimiento por diante. Jacobo Trigo. Kevin Presa. Miguel. Va a encarar Miguel. Busca un apoyo. Jacobo Trigo. No se entienden. Ahí está recuperando rápido Fran Núñez. Trataba de salir os Somozas. Hay falta. Y creo que hay xogo perigoso. Hay falta pro el dos Somozas. Falta de Capi. Balón para conxunto de Stili. 7 puntos a domicilio dos 11. E acredita os Somozas o Pontevedra na casa 21, 7 de 7. De todos os xeitos, Óscar, o repliegue que fai os Somozas en defensa é un repliegue intenso, metido moito no seu campo, pero tamén non é unha defensa agresiva, porque o balón chega con moita facilidade, casi a área, as esquinas das áreas, non? Por lo tanto, penso que tiña que o Somozas que ser moito máis agresivo en ese aspecto. Hai falta Pablo Antas, pero a falta por os dos Somozas, unha defensa máis por acumulación? Sí, por acumulación de xogadores que máis por agresividade, porque, bueno, había que preguntarlle agora se o adestrador a Stili e os xogadores dos Somozas si queren que o Pontevedra chegue en esas situacións para centros. Me imagino que non, polo tanto a defensa, digamos que non é demasiado boa, non? Hai un repliegue por acumulación, pero non é unha defensa demasiado boa. Vai golpear esa falta Iván Pérez. O balón de Iván Pérez. Esa vai con vantaxe para a defensa do Pontevedra. Tocou Abel, ollo co lanzamento. O disparo vaise arriba. Será saque de portería. Lanzamento desviado. Fuiselle arriba. Ese disparo aí sí. Xogando xa o Pontevedra con Capi. Capi para Kevin Presa. Ahí está Kevin Presa de novo para Capi.
Bruno observa onde está Bonilla, prácticamente xa como extremo. En a banda dereita outro tanto Miguel. Balón que filtran polo medio. Aí está a combinación, buscaba xogada por aí o Pontevedra, non puido chegar Bonilla. Será saque de banda para o conxunto granate. Sacou de banda Bonilla. Volve a cargo Pontevedra. O centro que buscaba Mario Barco moi pasado. Tampouco puido cazalo Añón. Xa o sacou Mandalunis. Balón de Mandalunis. Buscando arriba Arcaiz. Tocou Miguel. De banda para os Somozas. Hai unha pequena diferencia cando o Pontevedra combina con respecto a outros partidos. En outros partidos a defensa do Pontevedra non se complicaba demasiado, non quería combinar demasiado dende atrás. Hoxe se ve obligado a combinar moito, polo tanto ten que asumir un poquinho máis de riesgos en comparación con outros partidos, non? Porque o equipo rival se lle mete moito atrás, polo tanto a defensa ten que participar en ese ataque, en esa ofensiva. E o Somozas xoga iso, a deixarlle terreo a Pontevedra. Ten bons lanzadores como o caso de Iván Pérez, xa o vimos no gol, e por diante están Fran Núñez e Arcaiz, que se desmarcan ben e teñen unha boa punta de velocidade. Non se está un pouco dibuixado o partido, non? Efectivamente. Pois ollo co lanzamento da falta. Aí está o balón que vai pasado. Es esférico, sacou uno de novo Abel. Esférico para Isi, a apertura, acaba tirándose, chegando Mario Barco. Jacobo na contra do Pontevedra, corre David Añón. Vantaxe na carreira para Adrián. Retrasa Adrián para Mandalunis. Arriba Mandalunis, esa bola de Mandalunis. Ollo co salto, aí fora de xogo. Había fora de xogo de Arcaiz, indica o liña. Balón para Pontevedra. Camiño do primeiro cuarto de hora en Pasarón. De momento está gañando Somozas no partido de rivalidade galega. Pontevedra 0, Somozas 1. Vale o tanto conseguido por Arcaiz. Mentres vemos de novo a indicación do colexiado. Daba sensación de que sí, que estaba un poquinho adiantado Arcaiz. Recupera de novo Somozas. Llegando por ahí. Patada, ese balón que se va directamente fora. Jugando Somozas prácticamente con 8 xogadores sempre por detrás do balón. 8-9. Move Cristian. Pero de momento as cousas están lle dando resultado. Esa bola arriba de Baleato buscando a Fran Núñez. Con problemas aí no control. Estaba moi enriba Bruno. E hoxe Somozas, a diferencia de outros días, tamén creo que teñen as cousas un pouquiño claras. Non arriscar tanto, non xogar, non combinar tanto, e cando hai un pouquiño de dificultades, non asumir tanto riesgo, en ese aspecto, pois xogar en largo ou desfacerse do balón. Ollo con ese centro de Cristian, a bola que busca Arcaiz, demasiado pasada, o peito de Miguel Loureiro, fácil para Edu. Vamos a ver rápido Edu, busca sorprendelo Pontevedra, toca David Añón, buscaba Jacobo, patada, balón a seguir de Adrián. Insistiu durante a semana Stili que non quería perdas de balón na construcción cando se xoga en campo propio, e iso dá a sensación de que o están tendo moi en conta. Por eso digo que as cousas se teñen máis claras que nunca, é dicir, non queren asumir ningún tipo de risco, queren, bueno, pues ante unha pequena dificultad, balón para arriba. Move Bruno para Bonilla. Aí está Bonilla buscando un apoio, achégase polo centro Abel, esa bola sacou una Pablo. Baleato, hoy a saída de novo dos Somozas e un 3 para 4. O desplazamiento que busca Fran Núñez, tendiente de la Capi. O cambio cara Arcaiz, con él no salto está Kevin Presa, toca Arcaiz. Protege Bruno, ollo que puede haber penalti. Está reclamando penalti o Somozas. Bueno, teño moitas dúbidas, Pois desde aquí parece que se adianta o xogador dos Somozas. E a ver, aí está a dúbida de Bruno. Aí chega. No, Pablo creo Antas, que sí. Ahí está de nuevo acción de Pablo Antas con Edu. ¿Quién toca ese balón? Pois non se ve tampouco moi claro. O colexiado indicou que tocou Bruno, polo tanto non habería ese penalti. E si o saque de esquina. Golpea Iván Pérez. Ese balón pasado de Iván Pérez, remate y gol. Gol dos Somozas. O gol, bueno, gol de Baleato, no minuto 15 y 11 segundos. Segundo mazazo para o Pontevedra de Luisito, marca Baleato. Gol dos Somozas. Pois, Óscar, o que non estábamos acostumbrados a ver a un Pontevedra en estes momentos que concede moitas oportunidades, moitas facilidades, en 15 minutos encaixou 2 goles. Aí está o salto. Con que facilidade salta aí, non? Ademais, entre 4 xogadores. Hai unha dúbida aí entre Jacobo Trigo. Mira Jacobo Trigo. Cree que vas a ir o porteiro, creo. Él pensa que o balón é do porteiro e afástase da marcaxe de
de Baleato. E Baleato acaba rematando en ese balón dividido, máis listo foi Baleato porque foi o que sigue o xogo. Os outros, uns polos outros, ao final a casa sin barrer. Pois 0-2 é o partido cada vez máis costa arriba para o Pontevedra. Abel para David Añón, mete para Jacobo para incorporación de Bonilla, acaba llegando para sacar esa bola de nuevo Somozas, ese toque con problemas Iván Pérez, o centro de Jacobo, balón muy pasado, imposible para Mario Barco, recoge Miguel, ahí está Miguel encarando, veremos cómo sale Miguel, bonita bicicleta, de Miguel para Jacobo Trigo, centro de Jacobo Trigo, Mario Barco, está se queixando en acción con Pablo Ochán, Mario Barco, saque de portería. Levou unha boa lavazada, sí. Pois eu aquí tampouco teño moi claro. Vamos a ver a repetición porque non remata con toda a comodidade, non? Nímolo ver de novo. Sí, mete o brazo por detrás Antonio, sí. Sí, a verdade. Sí, gaña as costas a Pablo e é por detrás Antonio que lle ven aí co brazo, non? Sí, o mellor para pitar penalti non é, pero bueno, si es un falta no medio campo, como se suele decir, non? Bueno, aí entramos nesas discusións que si é falta no medio campo tamén é nada. Estou totalmente de acordo. O que pasa que, bueno, costa máis pitar o penalti. Sí, eso é verdade, sí, señor. Balón para Arcaiz, ataca de novo Somozas. Aí está Arcaiz presionado por Capi, balón atrás. Comezando a xogada con tranquilidade o conxunto de Stili. Aí está Ollo con ese balón a banda para a caída de Arcaiz. Con el vai na xogada Capi, mete Arcaiz. Acaba sacudindo Capi, esa bola de Capi. A poder de nuevo, dos Somozas, Iván Pérez. Ollo con ese centro, remate que buscaba Fran Núñez. Con él estaba Kevin Presa, tocó Kevin Presa, será saque de esquina. Segundo para os Somozas nesta primeira metade. E a todo isto, Luisito manda quecer a Mateo. Van 0-2, xogando na casa. Un dianteiro a facer exercicios de quecemento. E de momento demostrando Somozas que está moito mellor asentado, máis cómodo dentro do terreno de xogo e con moita máis confianza. Lóxicamente este 0-2 é o que dá. O lanzamento de Iván Pérez, esa bola pasada de Iván Pérez, saltou Bruno, no resiente David Añón, ollo coa saída na contra do Pontevedra, as dúbidas, balón arriba, balón moi arriba de Adrián, a ver que lo baixa, tocou uno Bonilla, acaba sacudindo Abel, buscando a Mario Barco. Toca de novo Adrián e agora si vai baixar Miguel para Pontevedra. Hai un dato significativo que os Somozas, os xogadores están moito máis metidos dentro do terreno do xogo. Por que? Porque as segundas xogadas, os rechaces, casi todos os rechaces son dos Somozas. Balón para Jacobo. Ten un apoio nesta banda de Miguel, busca por dentro, agora sí para incorporación de Miguel, aí está o centro de Miguel, será saque de banda para Pontevedra, petou en Adrián. Aí vai de outra volta Miguel Loureiro, saca Miguel. Tocou David Añón, bola para Jacobo, o centro de Jacobo, esa bola de Jacobo. Non puido cazar a Mario Barco, ollo coas dúbidas de Cristian, a bola que queda solta para Jacobo Trigo. Insiste Pontevedra, a ver como resolve Trigo, bola para Añón, o disparo de Añón, a bola que queda solta Bonilla. Tocou Cristian, será córner. Quedoulle franca para o lanzamento a Bonilla, será saque de esquina. Providencial Cristian. Primeiro para Pontevedra. O que decíamos antes un pouquiño, Óscar, que o Somozas ten que ser un pouquiño máis agresivo en defensa porque está concedendo demasiados metros aí. O saque de esquina para Pontevedra. Hai 5 do Pontevedra buscando un posible remate. Está tamén Kevin Presa na frontal absolutamente solto. O lanzamento, bueno, Mario Barco que engancha mordida. Vai deixar que saia, de novo será córner. Saque de esquina para Pontevedra. Boa opción de novo aí para Mario Barco nese servicio desde o curruncho de Jacobo. Sacou agora Bonilla. A carga de novo Pontevedra. Aí está o centro. Ese balón Mandalunis. Raspou un xogador dos Somozas. Acabou no chapando sen problemas Mandalunis. 20 minutos da primeira metade. 0-2 en Pasarón. Cando vemos aí de novo a seguridade de Mandalunis ante a presencia de Mario Barco. Non puido controlar Arcaiz. Saca Miguel para Pontevedra con Mario Barco. Mario Barco para Jacobo. Jacobo con Bonilla. Jacobo Trigo. Con Jacobo. Miguel. Frontal está Adrián. Saca o centro Miguel. O centro de Miguel. Buscaba Mario Barco. O disparo de Jacobo. Saque de portería.
Pues isto vai ser o partido, vai ser... Sí, o que dicíamos antes, Pontevedra. penso que os laterales dos Somozas, sobre todo Adrián, se mete demasiado adentro, está demasiado cerca dos centrales. Eso permite que os xogadores de banda do Pontevedra reciban o balón e poden centrar con moita facilidade, non? Estábamos vendo Siesto de Stili, o saque e os problemas. Bueno, vaya saque, recupera de bando Pontevedra, preparado Bonilla. 0-2 se está mandando Somozas, pero yo con este Pontevedra que xoga en casa, todos sabemos, bueno, que é un equipo de piñón fixo. Estes van a ir a por todas ata o final. Sí, van a insistir porque, lógicamente, porque o partido vai mano perdendo. É un equipo que ten esas características, é dicir, é un equipo que xoga moito mellor das segundas partes, físicamente está moi forte, polo tanto, os Somozas non se pode relaxar. Balón de Bonilla, buscando a Mario Barco, meteu a testa Pablo, toca Cristian, balón a seguir de Antonio, con vantaxe para Capi, acaba tocando Capi, oye, con ese balón de Capi, Edu Sousa, arriba Edu, buscando a David Añón, peitea, vantaxe para Pablo, hay una carrera con Mario Barco, Mandalunis, sai Kevin Presa, esa bola toca Baleato, llega Jacobo Trigo, aplausos para Jacobo Trigo en Pasarón. Bonilla, mete Bonilla, esa bola de Bonilla, reclamaban fuera de xogo, sí, hay fuera de xogo de David Añón, balón para os Somozas. E vai haber sustitución de forma inminente no Pontevedra, está falando xa Luisito con Mateo. Seguramente, non sei si desfará esta defensa de tres, a ver que fai. Vai ser interesante a entrada de Mateo. O que está claro é que o que está vendo non lle gusta nada, e agora vamos a ver que cambio, si vai cambiar o sistema, que xogador vai cambiar para ver que pode aportar ahora o Pontevedra. Tocou Arcaiz aí ante Capi, bola de Bonilla, esa bola de Bonilla para Baleato. Cristian comeza a xogada con Antonio asegurando Mandalunis, aí vai na presión Jacobo, bola arriba de Mandalunis, cara a posición de Fran Núñez, con él no salto Kevin Presa, veremos que era baixa. Bola de nuevo para os Somozas. Acaba recuperando David Añón. Toca Abel. Miguel para Jacobo. Vuelve pouco a pouco Somozas a meterse atrás. Jacobo, dentro de Jacobo. Tocou a pelota Pancho. Acaba sacudindo Cristian. A carreira Capi. Vai na loita tamén Arcaiz. Capi, balón atrás para Edu. Edu xa con Kevin Presa. Bonilla fronte a Iván Pérez, cae a banda David Añón, de nuevo Bonilla, Jacobo Trigo, Kevin Presa. Este é a banda donde crea peligro Pontevedra, Óscar. Aquí é donde teñe superioridade numérica sempre, chegan con moita facilidade, fíjate, 2 contra 1 continuamente. Jacobo Trigo, ahí está o centro de Jacobo, busca Mario Barco, remate, gol de Abel, reduce diferenzas o Pontevedra. Pois sí señor, era banda dereita. Sí, estábamos vendo que Adrián se mete moito ao medio, deixa a Pancho solo, facendo de sempre superioridade numérica o ataque. Vamos a ver se Luisito, pois sí, non cambia, vai facer o cambio. A ver, sí, non se desdí, vai realizar a sustitución, retira sí, Capi. Vai a quitar un central. Retira Capi, a novidade de hoxe no ixe da defensa, entra Mateo, esa defensa de tres que eu creo que morre coa retirada de Capi, está se recolocando. A ver como fai. Jacobo Trigo, está falando con Trigo. Sí, Trigo de central, xunto a Bruno, Kevin Presa ao medio, a carón de Abel. E van xogar 4-2-3-1 como ven sendo habitual na casa. Sí, efectivamente, ahora sí que va a ser o Pontevedra de sempre. Ou 4-4-2, arriba con Mateo e... Sí, pois creo que... 4-4-2 ou 4-4-3, a ver Jacobo, a ver como se sitúa. Mateo, me doe porque en esta situación sempre o xogador que sale do campo, verdad, como ten que salir. Levamos 25 minutos de partido, bueno, pois se sinte como culpable ese xogador. Sí, porque ademais ele é o que falla no primeiro tanto, o que se queda, o que desfallo fora de xogo, non? Parece como que o sinalas un pouco a máis, pero que é así o fútbol, non? Son necesidades do partido. Sí, estas cousas non estamos afeitos a velas, non? Entón, bueno, pois esa responsabilidade que lle dá a Capi en estes momentos, pois a verdade é que non me gustaría estar na pel dese xogador en estes momentos. Bueno, pero Capi tamén, se alguén o pode entender, Capi xa ven de volta de todo, non?
ou non. Bueno, sí, sí, pero peor, depende do carácter do xogador. Pero a veces os xogadores non aceptamos, claro, ou non aceptan eso, non? Golpea Iván Pérez, a balón pechado, e o remate. Sí, fora de xogo. Fora de xogo, pero ollo que aí entraban os dos Somozas de novo. Bueno, entraban a por todas. Había 3 xogadores aí prestos ao remate, con claras opcións. Esas faltas que está golpeando Iván Pérez están trayendo, bueno, de cabeza a defensa do Pontevedra. Vamos ver de novo, sí. Eu creo que é Arcaiz o que lle pode a impaciencia o que se acaba metendo en fora de xogo, porque os que veñen por detrás están en posición correcta. En vivo movendo Pontevedra con Kevin Presa. Balón para Jacobo. Ahí está. Todo Pontevedra xogando en 35 metros. En campo alleo. Balón para Miguel. Encara Miguel. Tengo apoyo en esa banda de Añón. Ahí está Añón. Posición correcta. Va a sacar al centro. Balón de David Añón. O salto de Mateo. Acabó tocando Mario Barco. Será saque de portería. Ahora vemos que hai igualdade numérica 2-2, pero ainda así o Pontevedra, Añón, consigue con moita facilidade lograr ese centro, non? Sí, señor. Por eso digo que a defensa dos Somozas tiña que ser bastante máis agresiva. A Luisito se lle sobrou a chaqueta. Entraron as calores con ese gol de Abel. Sacó Mandaluniz. O salto de Arcaiz. Meteu a testa Kevin Presa. Baixa o esférico Jacobo. Bonilla. Mete Bonilla. Cae a banda Mario Barco. No centro está Mateo. No segundo pau entra David Añón. Atención a Mario Barco. Encara a mano Mario Barco. Busca por dentro a saída de Mario Barco. Atención a Mario Barco. A pelota. Indica o colexiado. Falta anterior. Falta, sí. Falta anterior de Antonio. Sí. Y amarela para o central. Amarela para Antonio. Primeiro xogador amonestado. Vamos a ver aí. Solta ya perna. Aplica vantaxe. E aí cando para o partido, pita falta e saca o cartón. Aí está o xogador amonestado. Eu particularmente non apitaría porque o xogador xa leva bastante ventaxa e no que falla é no pase. Pois a cousa quedou nunha falta perigosa pro do Pontevedra. Sin duda, xa sabemos onde teñen os problemas os Somozas, é nas bandas. O Pontevedra chega con moita facilidade por banda, tanto en xogada como por centro. Por lo tanto, Pontevedra, o problema non está na área, senón nas bandas. E o problema agora está neste balón parado para os Somozas. Preparado Bonilla. Todo Pontevedra, agás 3 xogadores e o porteiro metido aí. Preparado Bonilla. Saca Bonilla, balón de Bonilla para Jacobo. Bueno, quedouse moi curto. Edu con Miguel. Insiste por esta banda Pontevedra. O cambio de Miguel. Esa bola de Miguel. Jacobo. Bueno, a xogada de Jacobo. A clase de Jacobo. Balón para Bonilla. O centro de Bonilla. Balón pasado que busca Añón. Añón con Adrián. Toca pelota Kevin Presa. Miguel. Mira con qué facilidad Añón. Añón que saca o centro. Centro de Añón. A pelota que se pasea. Chega Marco. Disparo. Ahí fuera de xogo. Bueno, curioso, ¿no? Sí, centro lateral. Sí. A ver. Bueno, aquí fuera. Bueno, muy arriba, sí. Muy difícil de ver. Sí, parece sí, puede ser arriba. Efectivamente. Y ahí estamos viendo gol. Sí, gol de Abel. O centro perfecto. Gol de Abel. Dedicatoria con cariño esa de Abel. Jugando ya en vivo, Mandaluniz. Saltó Arcaiz. Miguel arriba. Esférico para Mateo. Mateo controla. Hay falta. Falta de Antonio que se está desesperando. Falta de Antonio a Mateo. Ahí está na loita pola posición. A falta indicada polo colexiado. Vuelve a carga de nuevo Pontevedra por la derecha con Miguel. O centro de Miguel. O despexe. Esa bola que queda para Kevin Presa. Llega de nuevo Miguel. Miguel que busca unha maravilla. Miguel entre 3 que non pode. O salto de Arcaiz. O ya saída. Buscaba Pablo Antas. Non puido. Arriba Jacobo Trigo. Balón para David Añón. Como digo, lleva as costas aí. Atención Añón. O centro de Añón. Mete a testa Pancho. Y esto que continúa. Os problemas. Van a poñer cadrada os Somozas en canto poda. Adrián acabou tocando esa bola. Finalmente o Pontevedra. Miguel Loureiro. Será saque de portería. Eu son Luisito. E non deixaría de insistir polas bandas. Son Stili e diría, bueno, onde teño problema? Nas bandas do centro non me chegan. Me chegan polas bandas, pois teño que protexer un poquinho máis as bandas. Como? Mais axudas aos laterales. Stili estábamos vendo que non lle chegaban os dedos agora mesmo para meter na boca.
Momentos de tensión para o adestrador dos Somozas. Adrián. Bola atrás de Adrián. Esférico arriba de Mandalunes. Mete a testa Miguel Oureiro. Toca de nuevo Adrián. A ver que Navaixa. Esférico. Que mete arriba Pancho. Hoyo que se va. Y atención ahí sí. Hoyo, peligro, disparo. Edu. Qué ocasión de nuevo clarísima para os Somozas. Sé que intervención de Edu. Bueno. Clarísima. A ocasión ha ido. Estamos máis a ver os erros na defensa do Pontevedra que nos últimos 3 partidos, Óscar. Y ocasión de Fran Núñez. Ahí está de nuevo. ¿Cómo se lleva ahí? Y o disparo que saca Edu Sousa. Clarísima, ¿eh? Ahí estivo terceiro dos Somozas. Va a sacar de banda Adrián. Balón para Pablo Antas. Recupera Kevin Presa. Arranca por diante Mateo. O esférico que busca Mario Barco. Nos salto con Antonio. Balón para Mario Barco. Atención, Mario Barco, posición correcta. Encargo Mario Barco. Disparo. O lanzamiento de Mario Barco. Será saque de portería. Pues vaya de pase de Kevin, forzado e como ya puso a espalda do compañero, a espalda de Antonio. Y qué bonito está o partido. Os Somozas aí pechadiño buscando a Fran Núñez e Arcaiz aí rápidos arriba. Cando hai dos equipos que son dúas cousas distintas, cando hai goles, o fútbol se volve moi atractivo. Estamos disfrutando co que estamos vendo. Descargou Fran Núñez. Bola para este costado con Adrián. Adrián que busca Arcaiz. Arcaiz ahí presionado por Jacobo Trigo. A ver cómo sale Arcaiz. Protege Arcaiz. Con qué calidad de Arcaiz. O centro de Arcaiz. Oye, con ese balón. Bonilla. Non chegou Bonilla. Tampouco fixo Fran Núñez. E si o fai Edu Sousa. Está de nuevo como se lle marcha Arcaiz a Jacobo Trigo. Y ahí vemos a Bonilla con Fran Núñez. Por eso digo, Óscar, que o seu Pontevedra en defensa está pasando dificultades, non está sendo Pontevedra de outras tardes. Movendo Kevin Presa. Balón para Miguel. Ahí está Miguel. Esférico para David Añón. Cae a banda Mateo. O centro de Mateo. Ahí recoñer Añón. Continúa en ataque Pontevedra. Miguel. Perdona por insistir, Óscar e os telespectadores, pero é que aí o Pontevedra ten unha autopista. Miguel, saca o centro Miguel, o balón pasado, Cristian que non falla, recolle Jacobo, atención a Jacobo, centro de Jacobo, Mario Barco, toca Mateo. E hai fora de xogo, indica o árbitro axudante, fora de xogo, balón para os Somozas. Canto fora de xogo está incurrindo a dianteira do Pontevedra en 6 centros, Mira, está totalmente adiantado Mateo. Efectivamente. Sí, chamame a atención, non é habitual en estes centros así de banda que se descúa. Vai patearse a Mandalunes. Aí está. Porteiro que pasou pola cantera do Athletic de Bilbao e tamén pola Real Sociedade. Esférico arriba de Adrián, buscando a caída banda de Arcaiz. Con el no salto Jacobo Trigo. Tocou Trigo, saca os Somozas. Ahora Luisito que lle manda a Añón e os xogadores máis avanzados é que presionen un pouquiño máis a defensa dos Somozas para que non podan xogar en largo, para que o porteiro non poda combinar cos defensas. Con tranquilidade, con parsimonia, Adrián. Achegas a recibir Pablo Antas. Móvese por diante Arcaiz. Tocou David Añón. Aí chega Baleato. Esférico para Antas. Pica Antas buscando Arcaiz que volvía da posición de fora de xogo. Será saque de portería para o Pontevedra. Chegou xa Edu. Edu para Bonilla. Imos entrar nos últimos 10 minutos desta primeira metade. Partido bonito con alternativas o que estamos vendo esta tarde en Pasarón. Chegou Kevin Presa para Jacobo Trigo. Móvese por diante Mario Barco. O cambio de dirección, insiste con Bonilla por aí o Pontevedra. Ven a ofrecerse Jacobo. Balón para Jacobo. Jacobo de novo con Bonilla. Mateo. Bonilla. En esa banda aí o Pontevedra ten máis dificultades porque hai máis xogadores dos Somozas que do Pontevedra. Sin embargo, pola banda dereita sempre hai superioridade numérica do Pontevedra. Por lo tanto, creo que se equivocan en xogar máis pola izquierda. Sacou de banda xa o Pontevedra. Bola para Bonilla. Hai dos esféricos no partido. Hai que parar isto e poñer un pouco de orde. E o que acaba de facer o colexiado Álvaro Alonso Prendes.
Estaba vendo eu Pontevedra encaixou no que levamos de temporada nos 7 partidos que disputou na casa, encaixara 2 tantos ata o día de hoxe. Leva hoxe tantos encaixados na casa como en toda a temporada. En 10 minutos. ¿Sí? Miguel. Mete Miguel buscando a David Añón. Tocou Pancho, Adrián, de nuevo Pancho. A ver cómo saben por ahí. Ahí está Pancho. Despraza Pancho para Arcaiz. Vantaxe para Bruno. Bruno, corre Jacobo Trigo. Recolle Pablo Antas. Antas para Arcaiz. Está facendo dano a mobilidade de Arcaiz. Va a encarar aí Arcaiz. Tengo apoio por detrás de Antas. Tocou Jacobo Trigo. Loureiro, chega Antas. Bola para Pancho. Disparo. Trata de colocar. Esa vai Mansiña sin problemas para Edu. Sí, un pouquiño el 11. Pero bueno, por lo menos o Somozas está chegando e a veces con certo peligro. Bonilla. Bonilla. Tocando aí con Mateo. Abel. Pide na esquerda xa Jacobo. Kevin Presa. Jacobo Trigo. En recibir Mario Barco. Ahí está Jacobo. Insiste con Bonilla no costado izquierdo. Ahí está el centro de Bonilla. Balón pasado que buscaba Mario Barco. Saiu con autoridade Manda Luniz. Pues creo que vamos a ver todo durante todo o partido, Óscar. Presionando Pontevedra, non deixando que os Somozas combinen desde atrás. E os Somozas, bueno, de momento a conservar ese resultado. Tocou Mateo, buscaba Mario Barco. Acaba descongestionando, andando ese balón. Muy arriba defensa Pablo. Acaba tocando también atrás para que comience Edu Sousa Pontevedra. Abel. En recibir Mario Barco. Abre ben Abel. Bo balón para David Añón. Vamos ver ese 1 para 2. Tempo no centro. Apoio de Kevin Presa. Apresurouse. Eu creo que se precipitou un pouquiño aí Añón. Si, tiña que haber esperado un pouquiño máis a chegada dos compañeros. O balón foi fácil para Manda Luniz. Vai meter arriba o portero dos Somozas. Balón de Manda Luniz, dirección Arcaiz. Con él no salto Jacobo Trigo. Toca Trigo. Hay falta, indica colegiado de Jacobo Trigo a Arcaiz. Balón en falta para os Somozas. Está ofreciendo unha cantidade de variantes Arcaiz neses balóns, bueno, nos que cae a banda cando rompen en profundidade os desmarques de ruptura. Facendo un partido moi completo, Sí, é un xogo que protexe moi ben o balón, que domina moi ben o balón, e despois que lle axuda ao compañeiro a buscar esos pases cos seus desmarques de ruptura. O lanzamento da falta de Iván Pérez. Insiste o Somozas, últimos minutos desta primeira metade. Con problemas aí Abel, o jogo lanzamento, nada. Acaba sacando Jacobo Trigo. Bola para que comence o conxunto de Stili. Con tranquilidade, manexando desde atrás. Iván Pérez. A presión de Kevin Presa. Retrasa Iván Pérez para Manda Luniz. Abre banda na esquerda Adrián. Bola do porteiro para Adrián. Ollo agora coa presión do Pontevedra. Tratando de sair agora o Somozas xogando algo que non fixo demasiado na primeira metade. Fran Núñez. Trataba de protexer. Acaba tocando Bruno. A apertura de Adrián. Anticipa Miguel. Bola para Mateo. O cambio de Mateo, creo que se equivocou. Tiña superioridade nesta banda. Se equivoca, pero claramente, porque ademais alá dá un pase largo cando ten máis fácil o pase aquí corto e sobre todo con máis compañeiros por esta banda. Sí, entraban Miguel e David Añón. Tiña superioridade o Pontevedra neste costado dereito. Salta Bonilla. Bola para Kevin Presa. Abel. Abel para Bruno. Jacobo Trigo. Busca unha saída Jacobo Trigo. Ven recibir David Añón. Ahí está David Añón. Saco centro David Añón. Balón para Mateo. Disparo de Mateo. Tocó Pablo. Baleato. Bola para Fran Núñez. Estorbaron Iván Pérez de Baleato. Oye con Pontevedra que puede sacar tallada. ¡O disparo! Saque de portería. Digo colegiado que raspó Manda Luniz. Ese lanzamento de Jacobo y que córner. Despois dunha pérdida de balón da salida dos Somozas. Sí. Fixeron un lío aí. E o disparo. Acabamos de ver aí ese raspo, non toca Manda Luniz. Sí. Saque de esquina. Terceiro para Pontevedra nesta primeira metade. O lanzamento deste Curruncho pechado. Meteu a testa Antonio. Insiste de novo Pontevedra con Kevin Presa. Ese balón será fácil para Manda Luniz. Sí, señor. Balón pasado que buscaba Jacobo Trigo. Sin problemas. O porteiro dos Somozas.
non temos seguramente ou non temos as estadísticas, pero o Pontevedra me gustaría saber cantos centros leva aí a área, entre os que foron fora de xogo máis outros, imagino que mandaría como 20 centros, 15, 20 centros, que son moitos para o que é un partido. Olla saída agora pola esquerda de Bonilla. Ten aberto nesa banda Jacobo. Esférico para Mateo. Bonilla, cambia Bonilla, David Añón, encara Adrián, tengo apoyo por detrás de Miguel, ahí está Añón, saca centro Añón, ese remate, gol, empata o Pontevedra, marca Mateo, 42 da primeira metade, 2-2 no marcador. Añón con esas facilidades non se vai cansar de centrar Óscar. ¿Cuántos metros veíais ahí Adrián para que centre? Bueno, non sei, mira. Primeiro, sí, pero por eso digo primeiro, cando recibe Añón, recibe despois dun pase de 40 metros e despois ainda encima, creo que Adrián que é demasiado generoso, dándolle demasiado espacio, non? Aí está o centro, raspa Mateo e a dúbida é se aí fora le xoga ou non cando toca Mateo, teño aí dúbidas, sí. Porque no centro non, pero cando toca Mateo, cando toca Mario Barco para Mateo, eu teño aí as dúbidas, Sí, hai dúbidas. Hai dúbidas. Me gustaría ver de novo esa repetición. O centro é moi bo. E o partido, bueno, pois non creo que vaya a cambiar moito. Por qué? Porque os Somozas creo que vai a ter a mesma atitude, vai a esperar ao rival, e o Pontevedra pois vai a seguir insistindo. Desde logo Somozas teñe que poñer un parche a esta banda esquerda, esta banda dereita do Pontevedra. Por aquí hai moitísimos problemas. Pancho e Adrián están tendo moitos problemas con Añón e con Loureiro. Hay falta sobre Mateo, indica colegiado de nuevo, balón con perigo para Pontevedra. Decíamos, Óscar, que o Somozas lleva a ser moi longo o partido, Estamos na primeira parte. Sí. Me imagino que despois da segunda parte todavía lle vai a costar moito máis, porque este Pontevedra da segunda parte pois non é que teña unha marcha máis, pero vai a seguir co mesmo mazo. Sí, señor. Situando a barreira Manda Lunis, aí está Bonilla que mira para a pelota. Opción a balón parado para Pontevedra. Ahí vemos a Mateo, a Jacobo Trigo, a Bruno. Mete 5 buscando un posible remate o conxunto granate. Aí se o silencio en Pasarón, preparado Bonilla. Todos no borde da área, na liña. Aí se marca a liña de fora de xogo. O colexiado que vai pedir un pouquiño de sosego e calma. Aí estaba dialogando con Abel y con Pablo Antas. Preparado Bonilla, o lanzamento de Bonilla, toca Manda Lunis, continúa perigo Bonilla, o toque de Bonilla con problemas. Pancho, bueno, vaya lío, acaba llegando Pancho, creo que toca en Añón, saco Somozas. Ahí está de nuevo, lee uno perfecto Manda Lunis, saca de bando conjunto de Stili, con tranquilidad de Adrián. Apenas un minuto para chegar ao intermedio en Pasarón. Bonita primeira pietade a que vemos, con 2 tantos dos Somozas, co Pontevedra que se foi arriba, e agora mesmo partido empatado. Tocou Arcaiz, esa bola de Pancho, non puido Fran Núñez, acaba retrasando Jacobo Trigo para Bruno con Bonilla. Mete Bonilla, balón de novo para esta banda dereita con Añón, agora sí anticipa Adrián. Efectivamente, Óscar, ahora sí que anticipó en ese pase. Saca Miguel Loureiro. Toca Kevin Presa, de nuevo Miguel. Ahí está Miguel. Miguel de nuevo para Kevin. O centro de Kevin. Ese balón que buscaba o remate de Mario Barco. Indico colegiado que córner. Saque de esquina. Primeira parte bonita e con goles. E aí está de novo o gol, o segundo gol do Pontevedra. E non acabamos de ver se aí fora de xogo cando toca Mario Barco e Mateo. A ver se temos opción logo de velo. Vais polo miúdo. O lanzamento desde Curruncho. Balón pasado agora. Ollo con esa deixada. O disparo de Jacobo. A pelota que queda solta. Reseitada. E o disparo que se vai directamente de novo a córner. O lanzamento de Miguel, saque de esquina. E os Somozas a sufrir tanto en xogada como en balón parado. Moitos balóns na área dos Somozas. Moitos balóns, moitos centros. Vai golpear desde Curruncho David Añón. Ahí está el lanzamiento de Añón. Frausiño, esa bola que queda solta. Manda Lunis. Opción de nuevo para Pontevedra.
Bueno, Somozas é como eses púxiles que está recibindo golpes na esquina e está a verse soa o gol a campana e chega o descanso, non? Porque está recibindo por todos os lados. A ocasión agora de Bruno. Sí, Óscar, porque imagino que o Pontevedra irá ao descanso moi contento, tanto o adestrador como os xogadores. Por qué? Porque con un 0-2 empatar e tal como está pasando o que está pasando ahora dentro do terreo de xogo é para estar contentos. En cambio, Somozas con un resultado de 0-2 a favor e demostrando ahora bastantes debilidades, non pode ir contento ao vestuario. Ollo con esa recuperación, Jacobo, e acaba. Non hai opción para máis. Acaba a primeira metade en Pasarón. Bonita primeira metade de fútbol a que chegamos a este descanso con 2-2. Adiantouse o Somozas, Arcaes no minuto 2, o 0-2 marcou no Baleato no 15, reaccionou o Pontevedra, que grazas a Abel e a Mateo asina as táboas no intermedio. Tempo de locer en Pasarón. Volvemos nuns minutos para vivir en directo a segunda metade. Bueno, pues ya está todo listo e disposto no Municipal de Pasarón para que arranque a segunda metade. Accederon Pontevedra e Somozas. Non hai substitucións. Continúan os mesmos 22 que acabaron a primeira metade. Entra tamén o colexiado. E isto que vai arrancar con 2-2 e nos dándolle voltas o segundo gol do Pontevedra. Cando toca aí Mario Barco, observen a Mateo. Moi complicado, Unha acción moi complicada. Dá a sensación de que o balón vai para atrás, que polo tanto non habería fora de xogo, pero son desas accións moi complicadas de ver, Pois sí, se aquí ainda o vemos complicado a cámara lenta, imagínate o árbitro ou o juez de línea, non? Bueno, pues todo preparado. Está xa Jacobo preparado para tocar o balón no círculo central. O colexiado Álvaro Alonso Prendes, que dialoga con Bonilla. E isto que vai arrancar, esperamos un Pontevedra coa marcha fixa, o mesmo que na primeira metade. Incógnita de os Somozas, a ver que vai nesta segunda. Efectivamente, polo menos esperamos unha segunda parte tan atractiva como a primeira, e sobre todo con goles, fútbol intenso e ocasións de gol. Sí, señor. Tenemos pouco, Arranca segunda metade, mete arriba Bonilla, ese balón de Bonilla, busca o salto de Mario Barco con el Antonio, toca Mario Barco, chega Mateo, descongestiona Cristian, corre Pancho, protege Miguel Oureiro, saca de banda o Pontevedra. É o Pontevedra que ten prisa, xa intenta meter o balón dentro da área dos Somozas. Toca Jacobo Trigo, coa directa posta ao conxunto del Visito, entra enchufado na segunda metade, que non lle pase, seguramente quererán como na primeira. Jacobo, bola para Bonilla. Ahí está Bonilla buscando a Mario Barco, trata de deixar para Abel, acaba tocando Baleato, saca esa bola Pablo Antas, non puido Iván Pérez, aí falta, está Nochan Arcaiz, balón en falta para os Somozas, falta de Bruno Arcaiz, balón para o conxunto visitante. Aí está de novo a acción do central, que tiña enganchado o dianteiro dos Somozas. E como protexe ben o balón, non? Sí, señor, xogador moi completo Arcaiz. Vai patear Antonio. O saque arriba de Antonio. O salto precisamente de Arcaiz. Non puido cazalo Cristian. Recupera de bando Pontevedra. Vai sacarse a Bonilla. Balón para Jacobo. Jacobo, encara Jacobo. Jacobo que acaba tocando como pode. Fais un lío Mario Barco. Recupera o Somozas. Sai Somozas. Sai Luisito para botarlle a bronca. Aí a... Sí, porque o que lle estaba pedindo era un pase largo, longo, á espalda da defensa, e sin embargo preferiu xogar máis en corto. Abre Abel, balón de Abel para Miguel, vai ter que correr o lateral. Recúa Pancho, desbota a opción da presión, acumula xente e aguanta os Somozas. Jacobo Trigo, Jacobo para Bruno, Bruno con Bonilla. Mete Bonilla, balón de Bonilla para Jacobo, presionado por Cristian. Está ben aí o lateral na recuperación. Esférico para a saída de Baleato. Filtra ese balón Baleato para a caída banda de Arcaiz. Aí está Arcaiz, o centro de Arcaiz, o balón de Arcaiz, o remate. Fran Núñez. Bueno, é que Arcaiz está montando unha tras outra. A caída banda, posición correcta, que ven vivo a chegada de Fran Núñez e ocasión clarísima para os Somozas. Sí, señor, Arcaiz aí que está creando moito peligro a defensa do Pontevedra, porque protege moi ben o balón, lle dá axuda aos compañeros caindo a banda, por tanto hai un cordio por defensa, aí o vemos. Sí, señor, aí está protegiendo ante Bruno, descarga, bola para Iván Pérez, por diante ten a Fran, mete esa bola de novo para Arcaiz, demasiado longo, será de todos los hitos para os Somozas. Mientras vemos de novo como lle gaña as costas aí a Bruno. Ven na axuda Jacobo. E ao final, claro, hai que coller esa zona. O sair outro central.
E por aí chega Fran Núñez, aproveitando ese espazo que deixan os dos centrais caendo a banda. Efectivamente. Vai sacar de banda Cristian. En ataque os Somozas. Esférico de Cristian, demasiado longo, acaba tocando Bonilla. Jacobo para Pontevedra. Mete Jacobo, balón de Jacobo para Mario Barco, a Gambetta, oye con Antonio, balón para Mario Barco, entra en área, ahí está Mario Barco, Barco, llega David Añón, disparo de Añón. Saque de esquina, ahí también activo Pontevedra. Como arranca esta segunda mitad. Ahí está de nuevo, fíjate. Pues como claro, como llega Antonio, decide, en vez de tirar, decide pasar atrás, e Añón chega un pelín tarde, o balón vai un pouquiño máis fuerte, o Añón tiña que chegar un pouquiño antes. O lanzamento deste Curruncho, meteu a manopla Manda Lunis. Se sorprendeu aí Mario Barco, tiña opción para disparo, sobre todo coa esquerda. 4 minutos de partido da segunda parte, cantas cousas vimos xa. Vai sacar de banda o Pontevedra. Vai ser Bonilla. Anima bancada de Pasarón. Bonilla para Jacobo. Jacobo con problemas. Ahí está Cristian. Nico Coleseado que non hai falta. Balón arriba de Cristian. Kevin Presa. Protege Arcaiz. Ahí está Arcaiz con Bruno. Interven Abel. Arcaiz que loita todas. Arriba Jacobo Trigo. Esférico para Mateo. Había fuera de xogo. Viña de fuera de xogo. Sí. Mario Barco. Sí. Fuera de xogo de Mario Barco. Mateo estaba en posición correcta. Mario Barco non. Balón para os Somozas. Piques de chegar los primeros 5 minutos desta segunda metade. Aí viamos o banco dos Somozas. Moita tensión, moitos nervios. En Luisito y en Estili. Todo partido realmente aberto. Esférico para Pancho. Ahí está tratando de meterse, de filtrarse. Saca Bruno, balón de Bruno. Mario Barco. Llega David Añón, la carrera con Adrián. Cae a banda Pablo. Ahí está el centro de Añón. Busca esa incorporación de Mateo. Adrián, la pelota que toca Mario Barco será saque de portería. Ahí vemos de nuevo o amago de Mario Barco. Parece que o le ven Antonio, pero claro, es que luego arrancada de Mario Barco es brutal. Y ahí ten tiro y acaba chegando Añón e providencial Adrián. O que pasa que Antonio espera que o xogador do Pontevedra leve o balón para a banda, entonces eso confunde un pouquiño, e o pilla despistado e un pouquiño descoordinado. Manda Luis tomando con calma, gañándolle algún segundos o cronómetro. Las segundas metades en Pasarón acostuman a ser moi complicadas para os equipos visitantes. 16 goles marcou o Pontevedra na casa, 13 nas segundas partes. Case nada. Recolle Cristian. A presión do Pontevedra. Jacobo, esférico para Pablo Antas. De novo con Cristian. Iván Pérez. Perfecto Iván para Pablo. Incorpórase no costado izquierdo Adrián. Ahí están las primeras incorporaciones de Adrián. Den por diante a Pancho. Balón atrás. Esférico Fe. Bueno, ese balón que buscaba entrada. En problemas para Edu Sousa. No pudo cazar Fran Núñez. Jugando xa en vivo Pontevedra por mediación de Jacobo Trigo. E os Somozas que tampouco vais aos brazos, que non é posible que non se conforme con este empate, ou polo menos o que está demostrando hasta ahora. Toca Jacobo Trigo, terá que correr Bruno. Inicio de desmarque por diante Mateo. No ve claro Bruno. Bola para Jacobo Trigo. Miguel. En aberto nesa banda David Añón. Aí carga de novo xogo Pontevedra con Añón. Saca o centro Añón. O balón pasado, moi pasado de Añón. Pero de nuevo vemos que Adrián lle volve a ceder metros para sacar o centro con comodidade. Algo que nos chama a atención. Así chegou o segundo gol. É difícil ver en un partido a un xogador que pegue tantos centros como o Añón, non? Os xogadores que son por banda, os extremos teñen moitas máis dificultades para pegar esos centros. Sin embargo, o Añón pois non ten tanta dificultad. Estás desesperando a bancada de Pasarón, co que tarda Manda Lunis en sacar ese balón. Aí falta. Aí sí, xogo perigoso e vai a ver a Amarela. Amarela. Aí está. Segunda amarela para un xogador dos Somozas. Antonio na primeira metade, Baleato nesta segunda. Un dos goleadores. E xa está Bonilla preparado para sacar esa falta. Engade o remate Bruno, acompañando a Mario Barco, a Abel e a Mateo. Adianta moito a liña defensiva. Trata de deixar metros.
A ver cómo tiran aí o fora de xogo os xogadores do Pontevedra. O centro de Bonilla, busca Mario Barco. Hai falta de Mario Barco. Balón para os Somozas. E está mancado Mateo. Aí vemos o dianteiro. Ten un problema no seonllo dereito, semella Mateo. Está coxeando ostensiblemente. Sí, está... No, quería cambiar Luisito, pero de momento decidí Mateo que pode continuar. Pois non será por o que coxea, Xogando xa en vivo Pablo. Aí presionado por Mario Barco, tocou Pablo, saca o Pontevedra. Apresúrase Miguel, balón para Mario Barco, buscando a Añón. A xogada que non sae. Esférico arriba, dirección Fran Núñez. Aguanta ben Fran Núñez, ten o apoio por diante de Pancho e de Arcaiz. O salto de Abel. Esa bola que queda solta, toca Baleato, Abel, Kevin Presa, esférico para Arcaiz. Hoy a triangulación, ese balón con vantaxe para Edu Sousa. Saca rápido Edu. Jacobo Trigo. Kevin Presa. Miguel. Miguel. Balón para Mateo. David Añón. Va a arrancar Mario Barco para o primeiro pau. O centro de Añón que estaba cantado. Bueno, estaba, yo creo que 3 segundos antes ya sabíamos todos que ia sacar o centro David Añón e que Mario Barco ia arrancar para o primeiro pau. Sí, se había gañado o espacio que hai entre a defensa e o porteiro. Por eso buscou ese centro tan peligroso, non con tanta dificultad, ou polo menos moita dificultad para a defensa para sacar ese tipo de balóns. Organizando Bruno, de novo o Pontevedra. 10 minutos da segunda metade. Kevin Presa. Kevin Presa de novo con Bruno. Berros de Pontevedra en Pasarón. Bonilla. Balón de Bonilla para Mateo. Mateo será saque de banda para Pontevedra. Va a ser Bonilla o encargado de facelo. Bonilla de nuevo con Mateo. Bonilla, Jacobo. Ahí está Jacobo, centro de Jacobo, balón para Mateo. Abel, opción de disparo, pica para Mario Barco, atención a Mario Barco, Mateo, el balón de Añón, gol de Pontevedra. Gol de David Añón. Exjugador dos Somozas, no lo celebra. Bueno, no lo celebra David Añón, pero sí o fai Luisito por él. Vaya carreira de Luisito, marca o Pontevedra. Bonita xogada do Pontevedra con ese centro de Abel para Mario Barco e a chegada de Añón que sorprende a defensa dos Somozas. Para mí o máis bonito da xogada é o pase de Abel. Ahora vamos a ver, aquí, este pase, mira que bonito para que controla o xogador, non o controla, pero aparece Añón en segunda xogada, dende atrás, e con moita facilidade, pois marca. Sí, señor, escapase Añón na marca a Adrián. Pero ese pase precioso, que daño fai ese pase. O gol do Pontevedra, marca David Añón, consuma remontado o conxunto de Luisito. Dun 0-2, en 15 minutos pasamos a un 3-2, minuto 55. E isto para os Somozas ten que ser... E que esperamos agora, Óscar, deste partido? Bueno, pois os Somozas agora xa ten o partido perdido. Vai a arriscar máis, vai ir hacia arriba. Que é o que vai facer os Somozas? Porque o Pontevedra agora creo que non vai insistir tanto. Vai agardar un poquinho máis ese resultado, vai ser un poquinho máis intenso en defensa, pero non vai a buscar tan alegremente o gol, ¿no? Porque de momento o partido está encarrilado. Ímolo ver, aí está Kevin Presa. Kevin Presa, hai falta en Diego Colesiado. Tocar a Baleato, falta a prol do Pontevedra. Saca xa Abel. Aí está Mourinho facendo exercicios de quecemento. Suplentes do Pontevedra, Adrián, Canedo, Gonzalo, Mourinho, Miki e Alex Fernández. Nos Somozas están Franno, Lecertúa, Pedrosa, Artabe, Íñigo, Amaro e Toni. Xoga Abel. Toca Jacobo Trigo, balón para Bonilla. Insiste o Pontevedra. Cambia a dirección do xogo Bonilla para Miguel Loureiro. O control presionado por Pancho. Pancho, balón arriba de Adrián. No salto, Jacobo Trigo. Perfecto para Kevin Presa. Achígase a recibir Abel. Bonilla. Botou mal, non a puido cazar. Será de banda para os Somozas.
Ahora o Pontevedra o que tiña que ter era un pouquiño máis de control do balón, un pouquiño máis de control do partido, non precipitarse, non arriesgar demasiado, non forzar demasiadas xogadas, non? Ahora xogar con máis tranquilidade, alexar un pouquiño o balón do rival, e cando sexa un momento, cando haya desajustes da defensa rival, e cando ten que aproveitar esas situacións para facerlle daño aos Somozas. Ataca o Somozas, ollo coa xogada que ten perigo, ese balón atrás, toca Abel, será córner, saque de esquina para o conxunto do Manuel Candocia. E bueno, en favor dos Somozas vemos que Arcai ten que facer en ataque demasiadas cousas, demasiado peso ten que levar do partido Arcai, non está caendo a banda, protexendo, está axudando moito aos compañeros, tiñen que os compañeros participar un poquinho máis en ese full de ataque. Preparado Iván Pérez, aí vemos a Baliato con Jacobo Trigo, o lanzamento desde o Curruncho para os Somozas, ese balón sacou unha Bonilla, corre Jacobo, aí está Jacobo, tocou Pancho, será de banda, bueno, último foi Jacobo, segundo liña, será de banda para os Somozas. Aí está Pancho, primeiro partido como titular esta campaña. Non deixa de ser sorprendente, as dúas novidades hoxe dos Somozas, Pancho e Adrián, os dous responsables do costado esquerdo. Non están contando moito e entran os dous e a máis fanse con esa banda esquerda. Efectivamente, por eso decíamos ao principio do partido que o mellor, bueno, pois o que ve o Stili en estes últimos partidos, ou no último partido non lle gustou, dai que a decisión técnica fora cambiar esa banda. Equivocouse, balón arriba de Adrián, deixa que corra Bruno. Edu Sousa, Jacobo Trigo, Bonilla, Jacobo, Bonilla, Jacobo Trigo, oye con Jacobo Trigo, Mateo para Jacobo Trigo. ¿Dónde está Jacobo Trigo? ¿Qué está haciendo en esta jugada? Balón atrás de Jacobo para Abel, Abel con Jacobo, Jacobo para Abel, a ver si llega Abel, vamos a ver ese balón de Abel, Caio Champ pide falta, indica Colisiado que nada. Tenta salir rápido Somozas, balón arriba de Cristian, buscando a Fran Núñez, toca para Arcaiz, sacó Kevin Presa, retrasa a Jacobo Trigo, comienza Pontevedra. Edu Sousa, está de nuevo a jugada de tiraliñas, a combinación y acción que pedía como falta Abel de Cristian. Ahí saque de banda agora, tocó Pancho ahí ante David Zañón, sacará Miguel para Pontevedra. O balón de Miguel buscando a Mario Barco. Ahí está Mario Barco, trata de prolongar para Mateo. David Zañón, o dispara Zañón. Saque de portería. Pues o Pontevedra sigue querendo chegar a portería, sigue querendo marcar o cuarto gol, non ten demasiada paciencia. Bueno, pues de momento está dando resultado. Pero que te decía, bueno, o que te ia dicir cando explicabas antes que o normal que o Pontevedra pues manexase un poquinho máis o resultado, o balón, eu pensaba, pero o Pontevedra realmente esta temporada isto é unha marcha fixa, non? Mete sí, cuarta aí e non a baixa. Posiblemente o mellor si quer ter un poquinho máis de control ou paciencia non a sabe ter, non? Por eso, bueno, pues ten esta maneira de xogar e non cambia, independentemente do resultado. Moito lle agradecemos, non? O sea, que non cambie o Pontevedra, moito máis bonito así. Balón de Jacobo, pica Jacobo para Bonilla, a ver o centro de Bonilla, balón moi pasado. Os problemas aí de novo para a defensa dos Somozas. Con problemas Adrián. Observen a faciana de Adrián, está se notando que non está xogando demasiados minutos. Preparado David Zañón, acusando o esforzo Adrián, o lateral esquerdo dos Somozas. Golpea Añón, ese balón vai curto, sacou Pancho, aí recoller de novo David Zañón, busca por esa banda, forzando demasiada xogada. Ollo que se vai, esa bola. Saque de portería. Digo Colisiado que saque de portería. Sí, Óscar, como te decías, tanto Adrián como Pancho, dos jugadores que non suelen xogar habitualmente, pues seguramente teñan falta de ritmo. E virose aquí ante un Pontevedra en este estadio, pues todo se lle fai un poquinho costa arriba, non? E o Pontevedra, claro, está cargando o xogo por esa banda. Ve que igual físicamente non están como os outros e es falta un poquinho máis de ritmo e o mellor poden buscar máis por aí que... Pero aí que se teñen que dar conta son os compañeiros, non? Ante esas dificultades que teñen. Meteu a testa Jacobo Trigo. Saltou Pablo Antas. Será de banda para os Somozas. Impulsou Kevin Presa. Vai sacar Pancho, non deixa finalmente que sexa Adrián cando vai realizar Stili a primeira sustitución.
Vai entrar Íñigo. Non, entra Artabe, sí. Entra Artabe por Adrián. Sí, evidentemente Adrián, o que decíamos. Lógicamente, efectivamente, cansancio. Entra Artabe por Adrián neste minuto 63. Lateral por lateral. Eu seguro que a entrada de Artabe lle vai dar un puro importante á banda esquerda dos Somozas. Que é o que necesita un pouquiño tamén, non? A sensación que dá que os Somozas lle vai a costar ou lle está costando moito marcar este gol, ou polo menos a chegarse á portería do Pontevedra, non? Ollo aí con Jacobo Trigo que se pasa ao centro. Esa bola que se pasea, chega Arcaiz que se prepara, o balón de Arcaiz para Cristian. A opción dos Somozas adentro de Cristian. Que opción clarísima para os Somozas. Que ocasión de Fran Núñez clarísima para os Somozas. Que bonita xogada. O centro perfecto. Mira Arcaiz de novo como amonta. O centro de Cristian medido. Bueno, que clarísima. Salva Jacobo Trigo en o segundo intento Fran Núñez. O primeiro intento lle dá ben. E sin embargo do segundo. E este lle dá horrible. A verdade é que, bueno, estaba dicindo que o Somozas necesitaba chegar á portería e carai, non pasou nin 10 segundos para que o Somozas disfrutase desta doble ocasión, a máis clara sin duda do partido, aparte dos goles. Que clarísima opción para Fran Núñez. Que xogada máis bonita dos Somozas. Bueno, vaya susto para o Pontevedra e para Luisito. Stili que se ha saído do banco. Tivo aí de novo a opción do empate aos Somozas. Pablo ante Mario Barco. Tocou Pablo Antas, esférico para Pancho, aí na loita con Miguel, busca por dentro Pancho, mete ese balón Pancho, atención Arcaiz, os Somozas de novo disparo, Edu Sousa, Jacobo Trigo, de novo Arcaiz, que opción de novo para Arcaiz e para os Somozas, en apenas un minuto, 3 bons lanzamientos dos Somozas, 3 ocasións claras. Estaban fora de xogo agora Mario Barco para o partido colexiado. Falta anterior a prol do Pontevedra. Pois os mellores minutos e as mellores ocasións en estes intres dos Somozas. Un Somozas que durante, prácticamente 60 minutos agardou e buscou o lanzamento longo como vía de chegada, pero que agora está tecendo, tocando máis. E vaya dúas xogadas de calidade, que ocasións claras para Fran Núñez e Arcaiz. Mete equipo impresa. Por eso decimos, Óscar, que o Pontevedra tiña que ter un poquinho máis o control do partido, verdad? Non conceder tanto, non perder o balón con tanta facilidade, pero se iso é o que sabe facer o Pontevedra, o que quer, bueno, pois benvido sea. Por qué? Porque estamos disfrutando do partido. Señor, telespectador, fantástico. Organizando de novo Somozas, por mediación de Pablo Antas. Antas para Antonio. A cargo conxunto de Stili, dando a cara nesta segunda metade en Pasarón, tendo opcións de novo para o empate. Mete Antonio, hai falta de Bonilla. Ollo que aplica vantaxe o colexiado. E agora sí, subía falta de Bonilla a Arcaiz. Balón en falta, balón perigoso para o conxunto visitante. E está como engancha Bonilla co brazo esquerdo a Arcaiz. Vaya partido, non nos cansamos de dicilo de Arcaiz. Está o seu disparo e a intervención de Edu, o porteiro do Pontevedra. Vai a ver agora sí sustitución. Agora sí vai a entrar Íñigo. E o que se retira é Fran Núñez. Aí está Fran Núñez. Entra Íñigo. Quedan 23 minutos e medio. Que se marcha seguramente pensando nesa doble ocasión que digo. Lanzamiento de Iván Pérez. Pide Edu Sousa. Oye con Edu Sousa. Y hay falta. Non vale. Hay falta, indica o colexiado. Ahí está Álvaro Alonso Prendes. Falta prol do Pontevedra. Sí, vamos a ver a repetición. Porque os jugadores de Somozas están protestando. Vamos a ver. Pois o mellor que molesta o porteiro é Bruno. Aí non hai nada, Bueno, é máis, se hai algo é un agarrón de Miguel a Antonio, o sea, bueno, o mellor é man, efectivamente, porque o porteiro non lle toca. Sí, señor. Non lle toca nada, é o propio compañeiro. É polo que fai coa man, o xogador a Edu que non toca é o propio compañeiro. Sí. Observen a man dereita aí. Sí, acción de Baleato. Pois o que pita é a man de Baleato.
Sí, señor. É que non entendo como lle dá Camán, porque a xogada pode ter continuidade, por lo tanto non creo que vai a engañar o árbitro. Sí, cosa rara, ¿eh? Sí, muy raro. Cristian. Ahí está Cristian. Mete Cristian. Bueno, es imposible ese balón para Arcaiz, que llega a todas, pero a esta xa non. Preparado Alex Fernández no Pontevedra. Vai reforzar o medio do campo Luisito. E o que se retira aí Jacobo. Bueno, vai seguir no partido Mateo. Parece que xa solventou esos problemas físicos. Marcha Jacobo, entra Alex Fernández. A ver como recompón Liños Luisito. Posicionalmente ese Mateo se ven a esquerda. E volver agora. E a todo isto, o partido que continúa con saque de banda para o Pontevedra. Balón que busca Mateo. Meteu a testa Cristian. Digo Colexedo que hai falta, que se apoyou. Falta de Cristian a Mateo. Vamos a ver, aí. Balón para o Pontevedra. Preparado Bonilla. Saca Bonilla. Kevin Presa. O cambio de Kevin Presa buscando a Ñón. Será saque de portería para os Somozas. Eses pases hacia adiante non suelen ter moito éxito. O pase ten que ir un poquinho hacia atrás. Antonio. Esférico arriba de Manda Lunis. Bonilla. Bonilla para Mateo. Mateo con Bonilla. Alex Fernández. Kevin Presa. Kevin Presa con Bonilla. Esa bola, a ver cómo sale de ahí. Problemas para Cristian con Bonilla. Intervenga Antonio. Antonio, Alex Fernández. Balón para Cristian. Tivo fortuna e os Somozas. E ollo agora Cristian. Polo chan Alex Fernández. O Colexedo que viu o que pasou. E a ver que indica. Amarela para Cristian. Amarela para o lateral dos Somozas por esa acción con Alex Fernández cando a pelota estaba no outro lado. Sí, porque creo que había un pique na anterior xogada. A ver. Hubo piques antes. Aí van. Sí, ahí, bueno, es con Bonilla, pero luego a falta pero a que lle casca a Alex Fernández, ¿eh? Efectivamente, un poquinho máis tarde. Sí. Pues preparado para golpear esa falta está Bonilla. Vuelve a meter efectivos o Pontevedra buscando un posible remate. Minuto 70 de partido. Pontevedra 3, Somozas 2. Está todo no aire en Pasarón. O lanzamento de Bonilla. Ese balón pasado non o puido cazar Mario Barco. E hai falta do propio Mario Barco. Están esperando, agardando a que lancen balóns. Vai sacarse a Manda Lunis. O Pontevedra que adianta Liñas buscando a presión arriba. Boa saída de Manda Lunis. Esférico para Cristian. Pasouse aí de freada Kevin Presa. Saca xa Cristian para Antonio. Pica Antonio. Balón de Antonio para Arcaiz. Saltou Bruno. Arriba Kevin Presa. Alex Fernández. Tocou Antonio. Cristian non chega. Saca o Pontevedra. Pero Pontevedra non se quer meter atrás. Non quer replegarse demasiado atrás. Intenta presionar arriba porque non quer que os Somozas toque o balón. Vai sacar de banda Bonilla. O balón de Bonilla. Busca Mateo. Trata de prolongar para Alex. Tocou mal Mateo. Recupera de banda os Somozas. Ainda queda tempo, bueno, para todo. Para que pase de todo en Pasarón. Sacou, balón para Baleato. Baleato de novo con Cristian. Aí está loita, meteu a testa Kevin Presa ante Íñigo. Salta Mario Barco. Balón para David Añón. Agora enfrontado a Artabe. Mira como está Artabe moito máis pegado, como encima. Sí, agora hai máis presión, lógicamente, está máis fresco e ten máis ritmo de partido que tiña Adrián. Toca Jacobo. Balón de Jacobo Trigo para Miguel. Fronta el Pancho. De nuevo Jacobo Trigo. Pica Jacobo Trigo. Estaban fuera de xogo Mario Barco. Entrulla presa aí a Jacobo Trigo. Será saque de portería para os Somozas. Vai a haber de novo sustitución. Nos Somozas vai entrar Amaro. E o que se retira é Pancho.
Sí, ese é o que necesita ahora os Somozas, non cambiar un pouquiño a dinámica do equipo, porque están demasiado, o partido demasiado tranquilo, demasiado controlado ao mellor por parte do Pontevedra, por lo tanto necesita facer algo máis porque ten que marcar un gol. Coa entrada de Amaro, que se sitúa como interior esquerdo. Bueno, mudou toda a banda esquerda Stili. As dúas novidades de entrada, Adrián e Pancho, os dous agora mesmo xa na caseta, relevados por Artabe e por Amaro. A loita de Íñigo dalles balón de banda os Somozas. Vai sacar Cristian. O saque de Cristian, balón para Pablo Antas. Complicado, meteu a testa Kevin Presa. Aguanta Baleato, presionado por Alex Fernández. O último foi Alex. Move de banda os Somozas. Saca rápido Cristian. Amaro. Amaro, bola para Pablo Antas. Antas, Artabe. Fronta el David Añón. Pablo Antas. Los problemas de Pablo. La presión de Mario Barco. Entrega a Pablo. Será de banda para o Pontevedra. A semana pasada víamos os Somozas que quería combinar ante o Celta B e tiña moitas dificultades. Ahora outra vez intenta combinar e ten moitas dificultades. Sin embargo, a semana pasada cando xogaba contra o Celta B, do fútbol directo en balón dividido, os Somozas estaban moito máis cómodo, creáballe moito peligro ao Celta. Por lo tanto, co tempo que queda, por que os Somozas non intenta chegar pronto a portería? Cuidado con Isa, ten un vantaxe Cristian, acaba retrasando Cristian. Mandaluniz, pica Mandaluniz, Artabe, llega Artabe, prolonga, esférico para Amaro, Amaro presionado por Miguel, deixa de novo para Artabe, acelera Artabe, Artabe que cae ante Miguel, falta de Miguel, balón para os Somozas. Saca rápido Somozas, non hai tempo que perder. Chegou xa Pablo Antas, bola para Antonio. Pica por diante o desmarque Íñigo, trataba de deixar para Amaro, tocou Miguel, bola para Abel, Abel con David Añón, se lleva aí en riba Artabe. Busca a xogada por dentro con Abel. A carreira de Artabe con Añón. Tocou mal Abel. Recupera de novo os Somozas. Moito máis metido, moito máis encima os Somozas nos últimos minutos. Saca Artabe. Balón para Íñigo. Presionado por Jacobo Trigo. Espléndido Trigo. Mete a bota Íñigo. Esa bota, bueno, esa bola que queda solta. Pedía falta Amaro. Ollo con Íñigo. Agarrón de Jacobo Trigo. Hay falta de Trigo. Vai a haber amarela para o central do Pontevedra. Está saindo arriba os Somozas, Efectivamente, cambiou un pouquiño de dinámica, máis intensidade, apretan un pouquiño máis, son un pouquiño máis agresivos, e se o Pontevedra non anda ben en defensa, lógicamente os Somozas van a aproveitar. Aí está Jacobo Trigo, xogador amoestado primeiro no Pontevedra. Queda un cuarto de hora en Pasarón. Preparado Iván Pérez. Ollo que a balón parado chegou o segundo gol dos Somozas. Un balón que pateou precisamente Iván Pérez. Preparado xa Mourinho na banda para facer a súa incorporación, para entrar no Pontevedra. Antes a falta. O colexiado que fala con Íñigo e con Alex Fernández. Estáis pedindo calma. Vai golpear Iván Pérez. Aí está o centro, balón pasado de Iván Pérez, pide Edu, balón para Edu, chapou con seguridade o porteiro do Pontevedra. Mete arriba Edu, a patada de Edu, buscando a posición de Alex Fernández. Aí está Alex, meteu a testa Pablo Antas. Desde a lateral para o Pontevedra, e lo vai a sustitución. Entra Mourinho, retírase Abel. Bueno, non renuncia a seguir insistindo Luisito con ese troco. No, Mourinho, un xogador que gusta do fútbol, que combina, un xogador de talento, pois quer seguir na mesma dinámica o Pontevedra. En favor do Pontevedra, a verdade é que o desgaste que fan os xogadores é tremendo en defensa, son solidarios todos. Aquí non hai un xogador que corra 5 metros, 8,20, aquí todos corren e todos lógicamente exigidos polo adestrador. Oye, e a que está caendo agora mesmo en Pasarón, el Luisito en camisa na banda. Mete ese balón arriba Baleato, a carreira de Arcaiz, incansable Arcaiz, vantaxe para Bruno que se complica, Arcaiz que a pelexa, ainda vai levar, aí está Arcaiz, atención Arcaiz, Bruno, eu creo que se equivocou volvendo. Efectivamente, se equivocou porque xa tiña posición ganada, xa tiña ventaxa, e sin embargo esperou a facer o recorte. Hai falta agora, falta de Cristian, que xa está amoestado a Mateo.
E teñen que ver na banda Luisito en camisa coa que está caendo en Pasarón, absolutamente enfurecido. Ahí está de novo a falta de Cristian. Xogará xa o Pontevedra. En canto lle chegue ese balón a Bonilla. Vamos a entrar nos últimos 10 minutos que prometen ser apaixonantes de Pasarón. Sacou Bonilla. Jacobo Trigo. Vai presionar Íñigo. Aí está Trigo. Trigo para Miguel. Ten por diante a David Añón. Tocou Artabe. David Añón. Atrás Añón. Comeza de novo con Jacobo Trigo. Trigo. Filtra ese balón. Mourinho. Mourinho de novo para Jacobo Trigo. Erga cabeza Trigo. Mete Trigo. Balón para Alex Fernández. Golpea uno colegiado. Kevin Presa. Ollo que se equivocan. A saída de Iván Pérez. Mete ese balón para carrera de Arcaiz. Con el Bonilla. Hay falta de Arcaiz. Balón en falta para Pontevedra. Arcaiz que ten que estar, vamos, as pelesa todas. Tremendo o desgaste que está facendo. De todos os xeitos creo que se equivoca aquí, non? Porque, bueno, o que fai unha falta, favorece ao rival, se perde máis tempo. E que lle dá unha saída ao xogador de Pontevedra, vai correndo, efectivamente, de seguir a xogada, pois lle crearía dificultades ao xogador de Pontevedra. Bonilla con problemas físicos, parece que se lle subiu un xemelgo. Hai que estar atentos, claro que sí. Está falando Luisito con Alex Fernández, que esté atento a ese balón. Bonilla que esta semana volveu 11 despois de cumprir sanción a semana pasada diante da Cultural Leonesa. Aí está Stili pedindo un último esforzo para arriba, que se xunten. Ahora na segunda parte o Somodas é bastante máis agresivo, pero penso que ainda teño que ser moito máis agresivo, unha defensa máis hacia adiante, máis presionante, intentando xa a meter ao Pontevedra na súa área. Sin embargo, bueno, pues un poquinho máis replegados atrás. Golpeou Edu, o salto de Cristian, Baleato, Iván Pérez, arriba Iván Pérez, Pablo Antas que agarda, toca Mourinho, salta Mario Barco, pode haber falta, nada, toca Pablo, balón de Pablo para Amaro, Amaro para Pablo Antas. Busca unha saída Pablo Antas. Aí está o Capi dos Somozas. Pide entre líneas Amaro. Incorpórase pola esquerda Artabe. Tocando en parcela central os Somozas. Balón para Artabe. Aí está Artabe. Controlou unha longa. Vai chegar Miguel. Patea Miguel. Será de banda para o conxunto visitante. Aí se lo propio Artabe o que saque desde lateral. Saca Artabe. Balón para Amaro. Centro de Amaro. Ese balón pasado. Ollo coas dúbidas. Aí Edu. Meteu os puños Edu. Corre Íñigo. Será de banda para os Somozas. Vai sacarse a Cristian. Mentres vemos o porteiro a Edu. Aí está o centro da mano. A dúbida Bonilla. Entraba Arcaiz. E o puño de Edu. Iván Pérez. Amaro. Pablo Antas. Balón de Pablo Antas. Baleato. Mete Baleato, esférico para Amaro, que ven oficio Amaro, marcha de Kevin Presa, toca Kevin Presa, Bruno, saca Bruno, Artabe con David Añón, balón para Artabe, Pablo, busca combinación con Baleato, Aymán, saca rápido Baleato, comprometiendo a Antonio, vaya saque, toca Artabe, pide unha falta a favor, acabamos entregando un saque de banda. Non encontro moito sentido o que fixo aí Antonio, non? Ahí veamos de nuevo a man de Mourinho, sinalada polo colegiado, y o saque de esa falta desembocó en este lanzamiento de banda. Sacó Miguel, acaba tocando Pablo Antas, esférico para Iván Pérez. Ahí está Iván encarando a Kevin Presa. Tengo apoyo en esa banda de Amaro, recibe Amaro, tengo apoyo también en esa banda izquierda de Artabe. Mete esa bola forzada, estaba caéndose. Está pedindo falta, eu creo que sí, que desplazaron. Eu creo que tamén é falta, porque cando iba a dar o pase, lógicamente, cando das un pase, prácticamente está desequilibrado, e o xogador de Pontevedra o desequilibra impulsando. Vai meter arriba Edu. 8 minutos, baile engadido. Buscando a Mario Barco. Mario Barco con Pablo, ollo que chega Añón con Artabe. E aí, bueno, para o partido colexiado, non dá vantaxe. E pita a falta. Bueno, o propio Añón incluso se sorprendía e se estaba queixando. Hombre, é que este é a falta que pita, pero que a xogada segue e é unha boa opción para o Pontevedra.
Pues cómese totalmente a lei da vantaxe. Así sabe máis barato su outra falta. Preparado Bonilla. Na barreira dos Somozas, Iván Pérez e Amaro. Álvaro Alonso Prendes situando esa barreira. Parece que vai ser Bonilla. O lanzamento de Bonilla. Saque de portería. Buscou Pau do porteiro Bonilla con ese lanzamento. Porque creo que Mandaluniz había ido un pouquiño a tapar o Pau da barrera. Eu creo que ten boa memoria Bonilla. E lembrase que na primeira metade Mandaluniz xa deu un par de pasos cara o Pau da barreira. Cando tirou unha falta, non sei se te lembras neste lado, sí. No lado dereito tirou unha falta Bonilla e Mandaluniz se dera 2 pasos antes de que lle dera a pelota. E el seguramente, pues sí, espérate que a ver si en esta das outros dous. Pois se vai o balón por dentro, posiblemente houvese tragado. Sí. A apertura de Arcaiz. Ese balón de Cristian de nuevo para Arcaiz. Ahí está Arcaiz. Sacó un balón imposible para Cristian. Fantástico Arcaiz. Será córner. Un partidazo de Arcaiz. Saque de esquina para os Somozas. A lo vai de novo Iván Pérez. E aí suben os centrais dos Somozas buscando o tanto do empate. Visito non sabe se poñerse a cazadora, se sacala, que lle sobra todo agora mesmo. Está dentro do campo. Moitos nervios. O lanzamento de Iván Pérez. Ese balón pechado. Gol. Gol dos Somozas. No, fora de xogo. Fora de xogo, anulado. Anulado, fora de xogo de Arcaiz. Mansa cabeza de Stili. Fora de xogo. As protestas. Bueno, non foi falta que lles diga o que está dicindo Stili, porque ven que se lle lían os beizos. Fora de xogo de Arcaiz no remate. Ímolo ver de novo. Sí. Sí, sí, parece sí. Que sí que se queda por diante. Aí está por diante xa. Toca Antonio. Sí, o que pasa que lle da Antonio, efectivamente. Se non lle hubiese tocado, o mellor non sería fora de xogo. Cando toca Antonio, aí está o fora de xogo. Pois aí o tivo de novo Somozas. Oye agora de novo Pontevedra que volve a carga. Ese centro pide man. E el saque de esquina. Estaba vendo eu. Sí que toca Antonio. E Arcaiz está por diante. E todo isto partido que continúa con ese balón que vai lanzar Mourinho. Saque de esquina pro el do Pontevedra. Aí están Bruno, Mario Barco e Mateo. A pelota que busca Mario Barco. Mete os puños Mandaluniz. David Añón e Mourinho nese costado dereito. A ver quen saca o centro. El saque de esquina de novo. Preparado de novo Mourinho. Mete 3-4 agora buscando o remate o Pontevedra coa incorporación de Alex Fernández. O saque de Mourinho, balón pechado. Meteu a testa Antonio. O Cristian, perdón, quen tocou. Será de banda para o Pontevedra. Non lle interesa os Somozas que o partido este aburrido, que este en esta dinámica, ten que meter outra marcha máis. Quen está cómodo é o Pontevedra en estes corners, a balón parado, todo eso. De todas maneras, vendo como as gasta o Pontevedra neste campo, en especial nas segundas metades, o Somozas tivo 3-4 ocasións clarísimas por empate. Recolle esa bola Mourinho, deixa Mourinho, Kevin Presa, o disparo de Kevin. Saque de portería. Moito mérito dos Somozas, A segunda metade tivo 3-4 ocasións para facer o 3-3 clarísimas. Sí, pero tal como non é a primeira vez que estamos vendo os Somozas en partidos na TVG, penso que é un dato chamativo, non? Que necesita moitas máis ocasións para marcar goles, porque leva moi poucos goles a favor. Iso é porque incluso hubo partidos onde generou moitas ocasións de gol, pero non dá marcado. Por lo tanto, posiblemente lle fixese falta un pouquiño ou algún xogador aí que fose un pouquiño máis goleador, non? Ou polo menos aproveitar máis as ocasións de gol que ten. Saca Artabe. Balón para Amaro, o centro de Amaro, ese balón de Amaro que busca Íñigo demasiado pasado, deixa que corra Alex Fernández, será saque de portería.
8 goles levaba Somozas en 14 xornadas. En Pasarón marcou 2 e non lle serven para gañar, nin siquiera para puntuar agora mesmo. E claro, na faciana de Stili, e despois de como empezou o partido a primeira parte con 0-2, entón, bueno, pois a verdad que de momento pois non lle están saindo as cousas, ben os Somozas está tendo todo en contra. Saca Edu. O balón de Edu, tocou Baleato, recolle Añón, mete para Mourinho. Mourinho contra Pablo, aí está ese balón, busca Mario Barco. Mario Barco presionado por Antonio. Atención a Mario Barco, deixa para Añón. Añón para Mourinho, vai sacar o centro Mourinho, non encara. Atención a Mourinho, balón pasado de Mourinho. Aí non estaba Mateo. E agora que sae os Somozas. Ollo a saída dos Somozas. A caída de Pablo Antas, Mourinho, va a encarar a Mourinho a Pablo, atención a Mourinho, pide Mario Barco, equivoca, se mete para Mateo, yo con ese balón suelto, llega Mateo, sai Mandalunis, Barco, gol de Mario Barco, gol de Mario Barco, vaya erro Somozas, qué manera de estragar o partido Somozas, que erro, gol de Mario Barco, asegura o triunfo Pontevedra. Como festeja Luisito, es verdad que le costó un mundo este partido Pontevedra y hay que ver cómo se le escapa o choque a Somozas. Dímoslo ver de nuevo, Mourinho ahí, bueno, equivócase claramente, o toque de Baleato, Mandalunis, Mateo y Mario Barco. Baleato que le pasa a Mandalunis, o balón se queda corto. E aí o Pontevedra aproveita para rematar o partido. Gol de Mario Barco, séptimo tanto para Mario Barco esta temporada, 6 deles na casa. Sí, señor. Bueno, 6 deles na casa. E casi todos na segunda metade, ya estaba vendo o dato, prácticamente todos. É o que dicíamos do descanso, Óscar. O Pontevedra cada vez nas segundas partes pois sinto a máis e sendo un mazo para os rivais de momento con moitas dificultades. Hoy a recuperación, está tocado Somozas por ese cuarto tanto do Pontevedra. Mario Barco para Mateo, mal no control, acaban perdendo a pelota. Llegó Cristian, ese balón de Pablo Antas, veremos con vantaxe para Bonilla. Toca Bonilla, Ollo que continúa o perigo, atención que hai opción clara para os Somozas, ese centro. O centro de Íñigo non encontrou rematador, será saque de portería. De todos os xeitos, con respecto a eso que ti dicías de que, bueno, outra vez o Pontevedra poñendo a marcha e facéndose coa vitoria en Pasarón, sí que me gustaría destacar que a diferencia de outros partidos e de outras segundas metades na que o Pontevedra resulta asoballador e apenas os rivais son quen de xerar de opcións, hoxe os Somozas sí que lle fixolle 3-4 oportunidades que non é algo nada frecuente de ver en Pasarón. É difícil ver o Pontevedra con tantos desasustes e con tantas indecisións, con tantos erros en defensa. Por lo tanto, se os Somozas se non aproveitou esos erros, o do Pontevedra non vai a conceder moito máis. Ollo con Arcaiz, no centro está Íñigo, vai encarar Arcaiz a Bruno, o balón de Arcaiz, esa bola a mano que non a conecta. Continúa o perigo con Artabe, saca o centro Artabe, será saque de banda. Pelota de Artabe, golpeou en David Añón. Saca os Somozas de banda, estamos xa co tempo cumprido. O disparo, petou en Kevin Presa. Saca ese balón Mateo para Mario Barco. Hubo falta anterior a Mateo, balón en falta para o Pontevedra. Unha das diferencias para gañar partidos, ou a diferencia máis notable que hai entre os Somozas e o Pontevedra, é que o Pontevedra non necesita moitas ocasións para marcar goles, porque se aproveita dos erros do rival ou porque as pouquiñas que ten as suele aproveitar. En cambio, os Somozas hoxe tuvo moitas oportunidades e para marcar goles ainda as necesita máis e ainda máis claras, porque as que ten e as claras que ten pois son tan claras, bueno, pois non é quen de marcar gol, por lo tanto necesitan máis ocasións e que sexan máis claras. Sí, señor, esa é outra lectura desde logo preocupante. E a ver que o que fai Stili, a directiva do Pontevedra, se optan por unha nova, bueno, por Terresiente. Mellor esto do gol, sabes que ás veces vai e ben. Sí, é por rachas, pero é un equipo que todavía lle queda moito, non é un equipo regular como o Pontevedra, non? Ainda que hoxe tamén o Pontevedra non é que tuvese unha gran actuación, sobre todo en defensa. Sí, defensa non é o Pontevedra de outras veces, evidentemente mostrou algunhas carencias e erros que non suele demostrar.
Ese balón de Baleato, o salto de Arcaiz, con él está Bruno, pide falta, pide man de Bruno, non indica nada colesiado. Mateo, corre Mario Barco contra Antonio, toca Antonio, ahí está o central Antonio, saca de banda, balón para Pontevedra, 4-2 para o Pontevedra, está, sí, eu creo que pode haber man de Bruno, aí na acción con Arcaiz. O Pontevedra que vai acabar con esta victoria sumando 3 puntos máis que o colocan con 29, seguindo a Estela aí do Celta e do Racing de Santander entre os 4 primeiros. O Somozas pola contra, queda baixo con 11, saca de banda Bonilla, balón de Bonilla para Alex Fernández e final, acaba a subir o colexiado Álvaro Alonso Prendes. Final dun gran partido de fútbol en Pasarón, gañou o Pontevedra, caeu de todo, caeron goles, 6 goles, empapado marcha Luisito. E bueno, con moitos nervios. Pois un partido con alternativas, Óscar, donde o Somozas se lle puso o partido moi de cara, marcando o principio da primeira parte moi pronto, e bueno, máis ou menos tendo control, pero este Pontevedra non se dá por vencido, sigue, logra empatalo, e despois da segunda parte, bueno, pois o Pontevedra se mostrou bastante superior, de aí que ese resultado tan favorable para o Pontevedra. Na descarga dos Somozas diremos aquilo de que, bueno, marcou 2 goles, fixo ocasións, puxo un apretos a un Pontevedra que parecía inaccesible neste campo, e despois de 2 goles e de un feixe de oportunidades, marcha sen nada, non? Sen nada, pois necesita facer aínda máis cousas, non? É mellor, polo tanto, moito traballo para os Somozas, moito traballo, moito, tendrá que asustar máis incluso a defensa, e no ataque, bueno, hoxe non anduvo mal o equipo, pero non lle chega o que fai. Crearon ocasións, tiveron opcións do empate, estiveron vivos ata ese erro final co tanto de Mario Barco, e hizo que se pusieran por diante. 0-2 marcaba o primeiro Arcaiz, o segundo Baleato en 15 minutos. Luisito que non cabía en sí, menudo enfado. 0-2 gañaba o rival, e logo a reacción primeiro con ese tanto de Abel. Será moito Luisito, xogo. seguramente Luisito vaya contento polo resultado, pero non tanto polo xogo, porque o seu Pontevedra non foi ese Pontevedra, ou polo menos que todos esperábamos, e menos o adestrador. Pero sí polo resultado, porque remontar un 0-2 adverso, tal como transcorreu o partido, o resultado estará lógicamente contento. Sí, desde logo, 2 goles encaixados, as ocasións dos Somozas, eso ao Luisito, e a intensidade coa que comenzaron, eu creo que non lle gustou para nada. De feito, os cambios foron moi pronto. Por lo tanto, sí señor, e aí está o tanto de Mario Barco, Abel, Mateo, Añón e Mario Barco. 4-2 para Pontevedra. José Ramón, como sempre, un placer, moitas gracias. Un placer, graciñas. Nada máis, marchamos con ese último tanto de Mario Barco. Despedímonos desde Pasarón. Un saúdo a todos, moi boas tardes.